O PP de Ribeira critica a xestión do goberno municipal coas obras públicas. A situación de lugares como Aguiño agrava un problema que para os populares leva anos arrastrándose. As obras públicas sitúanse no punto de mira do PP ribeirense. A rúa Castelao de Aguiño é o último exemplo do que os populares califican de dispendio a costa do concello e que para eles demostra a mala xestión neste campo. Unha obra, este de Aguiño, que o Partido Popular se atribúe ao tela incluído no post do 2022. Unhas obras que, por certo, deixou sin rematar a Deputación da Coruña fai xa uns cantos anos e pois esas consecuencias foron sufridas durante pois todos estes anos polos veciños de Aguiño, con esa falta de accesibilidade, con esa rodadura en un estado pois bastante pésimo e dende logo pois que o anterior goberno xa tomou as medidas pertinentes, posto que no ano 2023, no ano 2023, todavía co goberno de Manolo Ruiz ao fronte, fomos quen de propoñer para o pos da Deputación, pois moi ao noso pesar, porque era unha responsabilidade que sí lle atañaba pois en aquel momento a Deputación Provincial da Coruña o rematar aquela obra, rematar aquel asfaltado daquela rúa, e nós pois fomos quen de leválo no pos da Deputación. Acusan así ao goberno local da mala xestión non só en Aguiño, senón en todo o termo municipal de Ribeira. Sinala San Pedro que aínda hai obras datadas do 2022 que non se levaron a cabo. Vanagloriábanse, non, de ser pois o goberno das parroquias, se volvían a incidir pois neses 250.000 euros que levan gastados nestes 2 anos na parroquia, pero tamén de todo o que ven por diante. E o que ven por diante hai que recordarlle a veciñanza de Aguiño pois de onde sae. Temos a obra de Rúa da Praia da Ribeira pendiente, temos a obra de Luís Seoane pendiente, obras que veñen, se mal non recordo, do pos do ano 2022, creo que fai xa uns cantos anos que esas obras se incluíron, como digo, no plan da Diputación e, polo tanto, creo que o goberno do señor Pérez Barral pois debe poñer en marcha obras xa do pos do 2022. Creo que non é para presumir nin para lallarse de que é o momento da parroquia de Aguiño e, dende logo, nos botamos de menos pois que esa maneira de presumir da inversión das parroquias sexa todo, pois, como non, papel mollado, non? Agora, o Partido Popular de Ribeira pide 3 actuacións en Aguiño. A Rúa da Cerca acapara os focos con novo abastecemento de auga e súmase así a outras intervencións que, segundo a portavoz popular, deberían estar xa feitas. O Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular, pois propoñía este ano 3 obras para a parroquia de Aguiño. Unha delas pois era esa segunda fase do abastecemento de agua na Rúa da Cerca, unha segunda fase que ven pois a complementar esa primeira fase que nós tamén lle deixamos pois xa reflexada no pos e que todavía non está posta en marcha, polo tanto instamos ao goberno municipal a que se poña as pilas, a que deixe pois de tanto faranduleo, de tanto presumir de obras que veñen de moi atrás e deberían estar feitas xa fai moito tempo e que se poñan, pois, dende logo, a darlle aos veciños eses servicios municipais básicos que precisan, porque, xa digo, hai obras do 2022, pero hai obras tan necesarias como abastecemento de agua na cerca que nin siquiera esa primeira fase pois está posta en marcha.